Son Mari Carmen Sánchez, nací en Baralla, a 30 km de aquí. Estaba estudiando veterinaria cando me enamorei e caseime aquí en Navia. Para min é un orgullo moi grande. Eu fago moitas feiras e levo a marca Navia de Suarna aos Ancares, levo en todos os letreiros, vou presumindo. E quero que a xente veña, polo menos que conozcan a zona, que conozcan o pueblo. E síntome moi orgulloso de contribuir e de facer patria, de facer vida, de facer pueblo, porque reconozco que é un pueblo que é moi bonito, que ten moito que dicir e moito que enseñar. E as xentes daqui teñen moito que dicir tamén e moito que enseñar, moito. Temos unha tienda aí na plaza, aquí en Navia, e resulta que estaba a festa da androlla e non había androllas para comercializar, porque era un embutido típico daqui da zona e non había, entonces decidimos, meu home e eu, facer unhas androllas para vender na feira. E ese ano fixamos unhas androllas e vendémolas todas. E xa nos chamaron de Barcelona a ver se lles podíamos facer unhas androllas para levar para ali. Entón empezamos así e empezamos a facer androllas e hasta que fixemos a fábrica. Nos pensábamos tamén que o pueblo iba a ir a menos de xente, que tiñamos 3 fillos, entonces que ao mellor non seríamos quen cunha tienda sola poder vivir, entonces decidimos que tiñamos que montar algo a maiores. Facer unha fábrica onde pudéramos facer un produto auténtico daqui da zona, sabendo que nos queríamos quedar aquí en Navia de Suarna nos Ancares, e facer algo moi especial. Empezamos facendo androllas e despois xa viñeron os outros embutidos, os chorizos, o lomo, e seguimos facendo na mesma liña. Que queríamos tamén que fora unha cosa a seguir ca tradición, e facelo dunha maneira tradicional, onde os nosos embutidos fanse como se facían as nosas abuelas e as nosas madres que nos enseñaron, con sal, pimentón e allo, e fume, moi importante afumalos. Desde que elaboramos, metémolo nun fumeiro, a leña de carballo, daqui da zona, de unhas fincas nosas, e facémolo lume que está encendido día e noite. Síntome moi orgullosa, porque cando empezamos a androlla era un embutido que non se conocía, só se conocía aquí na zona dos Ancares. Entón, tuvemos que ir tienda por tienda, explicando que era, dando a proba, probades, xa verás que tal. E hoxe en día, a verdade é que ten un recibimiento, todo o mundo é a chamar para facer pedidos de androllas, e a verdade é que todas as cárnicas elaboran ahora androllas. Teño un grupo de mulleres que levan toda a vida comigo, desde que empezamos a fábrica. E, incorporamos rapazas novas que están traballando aí comigo codo a codo. Temos moi boa química, moi bon entorno, porque, a verdade, témonos que axudar unhas ás outras. Criar nenos, traballar, atender a nosos maiores, temos que ter algo moi especial entre nós para dicir, hoy non podo vir, axúdoche mañá, ou vaite sin problema, ou axudámonos moito. Tamén vexo que se teño mulleres, fijo población, quédanse aquí, o marido ven quédanse no pueblo, e a verdade é que non é por nada, pero prefiero traballar con mulleres. Son unha traballadora nata, e sobre todo o que me gusta é o que fago. Disfruto moito traballando e facendo, son cuidadora de persoas maiores. Criei 3 nenos aquí, cuidei ao meu home, e síntome, a verdade, que moi orgullosa de todo o que fixen, e ojalá pudera seguir moitos anos traballando, dando puestos de traballo, e dar a conocer os embutidos, dar a conocer as androllas, e dar a conocer esta zona que merece a pena luitar por ela, por este pueblo e pola zona, evidentemente. Nai leveino genial, porque, sempre, a máis, criar uns nenos aquí neste pueblo foi moi fácil, porque salían a xogar á plaza, salían do colegio, e alguén sempre había unha mai que fora buscalos ou leválos, ou salían do colegio e viñan á fábrica a ver, e da fábrica para a plaza, a verdade que tuve unha crianza de nenos espectacular. Dicir así, o que ao mellor non fixe ben foi que se quedaran, marcharon a conocer mundo, a traballar por fora, e a ver se montáramos, traer cochos e facer elaborar os produtos e vendelos. Ademais da fábrica, teño como un supermercado, é unha tienda, e houve unha época que quixen cerrar. Pero aquí un negocio que se pecha, cerras unha parte da vida deste pueblo. Entón, que fixen? Do que era o supermercado, fixen un rincón para vender produtos galegos, produtos da zona. Entón, iso é a maneira tamén de que os fines de semana veña xente, compre os embutidos, compre mel, compre queixos, e que lle dá un poquín de vida ao pueblo.
Pois este sitio nos que estamos ahora é algo moi especial para min, era a ferretería de Tito, onde un tío traballaban aquí e tiñan aquí a súa forma de vida nunha tienda onde vendían tornillos, vendían de todo. E aparte deso facían unha gran labor social, poñían comunicación a xente que emigrou aos fillos, cos padres, aquí en teléfono, chamábanse por teléfono, as cartas, moitas cartas recibíanas aquí. E para min é un sitio especial. Esta ferretería cerrouse fai casi 30 anos, e quixena manter así, e sigo manténdola así tal e como estaba. Hai moitísimas caixas que aínda non sei o que hai. Cada vez que entra alguén aquí, dalle unha sensación moi bonita, moi bonita. E eu quero seguir mantendo isto. Véxome traballando, dando a conocer os embutidos, as androllas, os botelos, os chorizos, dando a conocer Navia, dando a conocer os Ancares, invitando a xente a vir, facendo un labor social no pueblo. A verdade é que eu sigo me vendo así. E sigo me vendo creando máis puestos de traballo e con máis ilusión que nunca.